Moi boas noites. Hoxe informativo especial, unha hora antes do tempo habitual de Estado da Televisión para a información, porque precisamente ás 9 da noite comeza o pleno que se celebra no Concello Estradense para a aprobación dos orzamentos para o ano 2010. Un pleno quente que lles ofreceremos ao remate deste tempo de información precisamente en directo dende o propio Concello Estradense. De aí que precisamente adiantásemos hoxe o tempo tamén, e valga a redundancia, da información en Estrada Televisión. Un día marcado básicamente pola presentación pública da plataforma Queremos Galego. Logo estarán aquí neste plató para falar da situación que se está vivindo en canto ao noso idioma e tamén diversas accións que se están preparando. Agora falamos de todo isto, será despois de resumir en titulares os principais argumentos que a partir de agora lles ofrecemos en Estrada Televisión. Pois os 60.000 galegos e galegas que respostaron á convocatoria da plataforma enchendo as rúas de Santiago en outubro son 60.000 razóns de suficiente peso como para que, facendo honra ao compromiso que adquirimos no seu día, nos poñamos de novo en movimento e convoquemos as accións ás que facía referencia o compañeiro David, convidando a cidadanía que foi cantante de voces ceibes, non? Ou Tino Vaz, eses son os nomes que están confirmados, pero vai haber máis. Despois logo, se queredes, vai haber máis actuacións que están por confirmar. E simplemente se engadir que con motivo da presentación do novo decreto tamén está convocada unha folga no ensino para o día 21 de xaneiro. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro, o que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Unha alimentación axeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 euros o saco de 20 kilogramos. Un produto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Esta noite é pleno, un pleno de aprobación dos orzamentos para o ano 2010, un pleno, ademais, condicionado por prácticamente a falta de comisións que se viñeron celebrando, ou que non se celebraron neste caso, de cara a pactar, ou alo menos a discutir os grandes números do que son os orzamentos municipais para a Estrada. Lembrolles que ao final deste tempo de información terán a posibilidade de seguilo en directo aquí en Estrada Televisión. Queremos Galego non é só unha reivindicación, é máis que eso. É, en definitiva, en as palabras de David Otero, o amor dun pobo pola súa lingua. En definitiva, hoxe presentábase a plataforma públicamente para falar de distintas accións
que van a ter lugar na Estrada en vindeiras datas, tamén a nivel de todo Galicia, pero nos queríamos ter aquí no plató de Estrada Televisión precisamente a unha representación da plataforma, ainda que son máis. Imos empezar a saludar David Otero, principiamos por vostede, máis que nada para que nos diga precisamente os nomes ou a xente que, ademais das persoas que estamos aquí, pois forman parte de un pouco do cumio de Queremos Galego da plataforma. Ben, pois, ademais, antes de nada, pois, desde a propia plataforma, darmos as grazas á Televisión da Estrada polo convite a virmos aquí e poder expoñer os nosos proxectos e o noso proxecto. A plataforma Queremos Galego da Estrada está formada por 5 persoas que hoxe 3 están aquí presentes. Por un lado María, por outro lado Tino, por outro lado Amalia e María, perdón, Clara e tamén Xoan Carlos Garrido. Son as 5 persoas que de alguma maneira representan a coordenadora desta plataforma Queremos Galego na Estrada. Non cabe duda que tamén detrás disso tamén hai outras persoas que sen estar tan directamente tamén están moi cerca en todo momento, o sea que tampouco se pode decir que é algo aberto, senón, perdón, que é algo pechado, senón que é realmente algo aberto e con un espírito dinámico de funcionamento. Trátase en definitiva de pular todos por o tema do galego, pero non só no ensino, senón ademais como o idioma de Galicia, en definitiva o idioma de uso habitual. Pero centrándonos un pouco no que hoxe estabades xa presentando, podemos falar un pouco das primeiras iniciativas, non sei se María, se Tinos, o propio David, do primeiro que xa, do máis inmediato, do que tende xa previsto para xa, para dentro de uns días. Bueno, pois o máis inmediato e o máis urxente e dar resposta coa nosa presencia a concentración que está convocada para mañán mércores día 30 ás 5 na Praza do Obradoiro. Prevese que se vai a ser o momento que vai a sair o decreto que basicamente vai aniquilar a nosa lingua, que nos deixa nun reducto miserable. Entonces esperamos que haxa unha resposta pública masiva, tal e como se está vendo agora nos foros en internet e demais. Eso é o que máis nos urxe, e ese é un acto a nivel nacional donde nos vamos a concentrar todos en Santiago, pero dende Queremos Galego da Estrada non queremos obviar a presencia que queremos ter cada vez máis aquí no noso pobo, e é por eso que o día 31 de decembro a 1 da tarde faremos unha concentración na Plaza da Farola para expoñer a nosa repulsa polo trato que está recibindo a nosa lingua, e ao mesmo tempo faremos unha caravana, unha visita masiva, esperemos, á oficina de correos para enviar as nosas postais de Nadal a don Alberto Núñez Feijóo, basicamente para desexarlle un 2010 venturoso para él e para todos nós, de xeito que aprenda a querer o galego como pensamos que queremos moitos de nós e cambie a orientación na súa política lingüística. Estes son os actos máis inmediatos que hai e que son, como ves, actos de repulsa e de reivindicación. De por medio hai ese decreto que é o que estabades falando, que está, parece que a piques de sair un decreto, Tino, que parece que de alguma maneira afecta moi directamente xa inicialmente o ensino, pero a todo o demais. Sí, pero ademais das consecuencias do decreto, este decreto inscríbese tamén dentro de un contexto que ten pois unha trayectoria no tempo deste ano que pasará por ser un ano funesto para todos os galegos e galegas que queremos a este país, non? Que estamos identificados co seu patrimonio. Entón, representa, digamos, o nubarrón final sobre, pois, feitos que se produciron como por exemplo, a consulta que se fixo aos pais para o uso do galego no ensino, que todos sabemos as súas características de diglósica, de inviable técnicamente e incluso de certas mentiras encubertas nos seus términos. Intoxicouse tamén de algún xeito tamén a opinión pública con mentiras sobre que si o castelán estaba sufrindo unha recesión como consecuencia deste apoio á lingua nosa deste país, o cal é unha mentira. Todos sabemos que por defecto, se non se solicita en moitas instancias
as xestións en galego fanse en castelán, o cual pois evidentemente nega a afirmación de que o castelán estaba amenazado, non? Bueno, unha serie de cuestións que de algún xeito pois bueno, contradín o que é a defensa que ten que facer un goberno precisamente dos signos que identifican a este país. E máis, estáse comprobando como hai unha preocupación sospeitosa dos nosos gobernantes por ir borrando digamos, calquera atisbo que nos identifique como galegos e galegas a este país, non? E de feito, pois, bueno, hai moitas probas que así o testifican, non? Entón, claro, neste intercambio van sair uns días, ademais, que foron escollidos, sospeitamos que de unha maneira intencionada para dificultar máis unha resposta social por parte do presidente, do conselleiro, do secretario de Política Lingüística, escolleron estes días para sacar este decreto, pero claro, nós como plataforma pois adquirimos un compromiso, é un compromiso avalado ademais por 60.000 galegos e galegas que en outubro saíron ás rúas en Santiago. Entón, pois, non podemos deixar pasar esta agresión final, e non podemos deixar pasar desapercibida. É o motivo polo que pois nos mobilizamos e polo que convocamos a cidadanía a que se anime a secundar as nosas propostas, non? Este decreto, en principio, todos os indicios apuntan a que vai recortar, que é un feito, ademais, que dende o final da ditadura é a primeira vez que se produce, que se legisle unha medida que diminúe de xeito importante a presenza do galego, da lingua patrimonial deste país, tanto na escola como en moitos ámbitos sociais. Iso non se produciu de ninguna maneira dende que se finalizou a ditadura. Por tanto, isto significa pois un feito moi negativo. E é por iso polo que as accións que antes María pois significaba, propoñemos a toda a ciudadanía para que, se as súas circunstancias persoais o permiten, pois que a segunde, non? Un conflicto evidentemente irá medrando, porque non se vai quedar lógicamente no principio de ano, sino que irá medrando a medida que vai avanzando, e que de alguna maneira ten, non sei se algún atisbo de solución, vedes algún tipo de opción ou de acción que poida dar unha volta á tortilla, que valga a expresión. De momento non. De momento a palabra diálogo ou consenso non ten no horizonte, non está. Hai unha cousa que é moi importante. A veces as informacións acaban sendo propagandas absurdas. Eu, que pertenzo a coordenadora da plataforma de Galicia de Queremos Galego, recibimos un convite do secretario xeral de Política Lingüística para falar coa plataforma, como un representante da plataforma. A plataforma acordou, primeiro reflexionou que o idioma non era un feito exclusivo do ensino, que é onde está a Secretaría Xeral de Política Lingüística, senón que o idioma neste momento, é sempre, é un problema nacional, é un problema de Galicia como pobo. Entón entendíamos, en Queremos Galego, que ese diálogo de producirse teria que producirse co máximo representante dos galegos democrático, que sería o presidente da Xunta. O presidente da Xunta contestou que de momento non procedía ese encontro, e que nos derivaba de novo o secretario xeral de Política Lingüística, que ha reducido o feito do ensino. Por lo tanto, de momento, di que posiblemente de momento non vai haber esa reunión, o que te deixa de unha maneira argumentado que no horizonte non vemos moito camiño de chamo. Non sei se os feitos, a concentración, as reivindicacións, a mobilización en toda Galicia, realmente a dos galegos e das galegas, supoño que de alguma maneira terá que facer reflexionar aos nosos gobernantes, porque ao fin e ao cabo son representantes, non, do povo, non? Pois aí queda o que viene de
decir, non sei se queda algo máis que queirades engadir, pois o tempo sempre se nos queda arriba. Pois sí, algo moi rápido. Estamos falando de datos reivindicativos, pero bueno, a nosa intención tamén é amosar que o galego é unha lingua presente na nosa vida e en moitos lugares. Estamos pendientes de demostrar que vemos cine en galego, lemos en galego, son iniciativas que están pendientes de leválas adiante, pero que sí é verdade é que lemos en galego e queremos facer unha lectura pública da obra de Uxío Nogueira. Sabemos que este ano 2010 o Día das Letras Galegas está dedicado a él e vai a ser o luns, día 4 de xaneiro, a partir das 4 da tarde no local cultural de Caixa Nova. Vai a ser unha lectura onde as persoas que estén interesadas en participar poden poñerse en contacto con nos entrando na nosa página web, que sería aestrada.queremosgalego.org, ou ben chamando o teléfono 650 64 7412 para pois eso, darnos a entender a súa intención de participar. Queremos que sexa un acto pois o máis lúdico, o máis trátase dun acto festivo, a fin de contas, é a nosa cultura, e non vai estar circunscrito solamente ao noso ámbito local. Entonces virán xente, persoeiros que están pois de certa relevancia e que están a máis comprometidos con nosa causa, de concellos limítrofes como pode ser de Cuntis, ven a súa tenente alcalde, Belén, Marcos Eixo, de Teo, ven a Benino Bousantelo e posiblemente algún familiar, e temos numerosos persoeiros da estrada xa que xa temos confirmada a súa asistencia. Exacto, me dicís, vai ser o día 4? O día 4, pola tarde, a partir das 4 en Caixa Nova. Ese é unha das cuestións que queremos facer, pero está pendiente de sair agora, vai se levar adiante a iniciativa legislativa popular para a garantía dos dereitos lingüísticos. O objetivo desta iniciativa é instar o Goberno da Xunta que faga por fin efectivo o carácter oficial da lingua galega, facendo o seu uso normal en todos os planos da vida pública, cultural e informativa, e facilitando o seu coñecemento, tal e como consta no artigo 5 do Estatuto de Autonomía. Facendo coincidir con esta iniciativa, na Estrada tamén ainda están as datas sin concretar, pero sí que xa está confirmado, contaremos coa presencia do profesor Francisco Rodríguez, que falará sobre a situación actual da nosa lingua e pois un pouco un acto así aínda máis festivo, se cabe, que sería unha actuación musical donde sí temos confirmadas a asistencia de Mini Emero, fundadores de Fuxan os Ventos, de Miro Casabella, de Tino Vaz, entre outras. E non quería deixar de esquecer que xa para rematar con outro acto reivindicativo, e é a folga no ensino que está convocada para o 21 de xaneiro. E que parece ser que, tal e como apuntaban os meus compañeros, isto non ten moita volta atrás. Estamos pendentes de saber os resultados definitivos de cal vai a ser a situación do galego, pero cando teñamos que dibuixar unha tarta con eses resultados vai a ser ben triste. Pois o tempo, como sempre, xuiz inapelable, lógicamente marcará o devir tanto do que non o galego, porque eso estou absolutamente seguro que non ten ningún problema, entre outras cousas porque é o noso idioma, e por lo tanto os galegos temos algo moi importante como eso, queremos galego e temos o galego por diante, pero ademais de eso estou absolutamente seguro de que teremos movimentos tamén teredes sempre alertas as portas desta televisión para que podades transmitirlo na medida das nosas posibilidades a todas aquelas personas que nos siguen habitualmente, e a eles tamén, como sempre lle digo, que el galego é querernos un pouco máis a cada un de nós. Moitas gracias aos tres, por suposto moi pendentes quedamos de todo o que nos viñeron contando, pero ao mesmo tempo da actualidade máis inmediata. O tempo e os números da sorte. Persiste a inestabilidade atmosférica durante a xornada do mércores. Deste xeito, os ceos estarán moi anubrados pola mañá, con precipitacións localmente treboentas. Xa pola tarde irán abríndose claros, quedando as chuvias en forma de chubasco. As precipitacións volveránse a intensificar durante a noite, especialmente na provincia da Coruña. As temperaturas sufrirán un moderado descenso. Os ventos soprarán do sudoeste, moderados en xeral, sendo fortes no litoral e zonas altas as primeiras horas da mañá. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte luns é a formada polos números 6, 8, 19, 20, 42 e 47. Complementario 15, reintegro o número 6.
No cupón da 11 tamén de onte luns o número agraciado foi o 75.119. 75119. Con Mephisto, los dolores de espalda y de articulaciones se verán aliviados. Gracias a la innovadora tecnología Softer de Mephisto, los pies cansados son parte del pasado. Zapatos Mephisto, la garantía para un perfecto confort del pie. Calzados a Esquina, distribuidor oficial de Mephisto para Estrada e comarca. Boa noite a todas e a todos. Agora, a poucos días de cantar os reis do Aninovo, eu quero dicilos aquí, de maneira xeral e común, e ben pensados, para este meu concello da Estrada. Facelo cando xa marcha este ano de tanto ir e vir, de tanto dicir e desdecir, de tanto valer e invalidar, de tanto sumar e restar e dividir. Ano no que se colocou o útil, e así, como di o articulista Daniel López Muñoz na revista Irimia, as necesidades fanse segundo o queira a publicidade. Desta maneira, segue o articulista a dicir, a poesía non é útil porque sobra. A filosofía non é útil porque non fabrica obxetos. A fe e a utopía non son útiles porque son cousas de ilusos. As boas maneiras non son útiles porque son unha perda de tempo. A ética non é útil porque estorba. As culturas e as linguas distintas, non son útiles porque son un luxo caro en tempos de contención do gasto. Linguas distintas. E a miña é distinta. E a miña é útil, pois favorece o entendemento, amplía a creación e a intelixencia, diversifica os afectos, anima a participación. E a pesar todo iso, a pesar da consulta absurda, infumable, que fixeron, din, certas cabezas pensantes, que eu diría odiantes, sobre a lingua galega. A pesar de todo, o galego é útil, sobre todo, a máis de tantas cousas, por ser unha portiña máis á felicidade nosa de cada día, sí, e salvando as súas palabras, levándoas dentro para expresalas de mil formas en todos os tempos, indo na lingua como escaleira inmedible que nos coloca nos saberes, saberes que bordan primorosamente os valeiros, os espazos en branco, facendo cultura e pobo, pois o galego non pode ser como berro caído nun couso onde a dor alúmame todo e ollo a morte no fondo, direi en versos do Xío Naboneira, a quen se lle adiquen as letras galegas de 2010. Pois ben, a seguir o do primeiro, cantando reis por falado, a estrada non se define con retóricas de pouca monta. A estrada non é un xogo de palabras. A estrada é un andar, unha benvida creativa necesaria debe ser. Velaí que niso van as palabras que digan algo. E así direi algunhas que son estradenses totales, de nomes propios, de lugares propios que moito nos preocupan. A Torre de Guimarei, para a vida cultural fervendo explicacións de quen somos os estradenses. A Casa do Pobo, esas paredes que teñen que contar, que educan desde o baleiro, e nel un pode lerse e un pode ler, saberse, explicarse. Ali estarán os ecos de moitísimos traballadores estradenses, as palabras de Llopis, logo exiliado en Francia, a biblioteca. Restauración xa para a Casa do Pobo, pedimos. A rota amorosa de Castelao, o camiño desde a chegada de Mato desde Compostela e pasando logo a buscar a Virxinia Pereira e indo ata a igrexa de Ouzande. Velaí unha rota que reconstruir e revivir, pois a estrada, amigas e amigos, a estrada existe. E existe porque ten que contar o Museo da Madeira, que de ser e de estar aí hai que dinamizalo con comprensión e as empresas, pausadamente pero dando
Pasos de onte a mañá, con propostas lúdicas que nos expliquen ben. Non basta facelo un almacén, nin un lugar de desvíos. Velaí, amigas e amigos, vida e historia, que ben se sabe que a vista chega antes cas palabras, que un neno, unha nena miran ben antes de falar, e os estradenses tamén debemos ver para falar, amar o que vemos e o que queremos ver, para que falen os corazóns, e non somente os discursos, pois os primeiros, os corazóns, senten, e os segundos, os discursos, pode fabricalos calquer retórico de medio pelo, e mesmo sendo discursos guapos, poden non dicir nada. E desta maneira, e referido á estrada, direilles outra vez en versos do Xío Novo Neira: canta a fontiña, canta a fontenla, e anca a canción é dela, ten unha cousiña miña pola que podo entendela. Boa noite. E antes da despedida, lembramos titulares. Pois os 60.000 galegos e galegas que respostaron á convocatoria da plataforma enchendo as rúas de Santiago en outubro son 60.000 razóns de suficiente peso como para que, facendo honra ao compromiso que adquirimos do seu día, nos poñamos de novo en movimento e convoquemos as accións ás que facía referencia o compañeiro David, convidando a cidadanía que foi cantante de voces ceibes, non? Ou Tino Vaz, eses son os nomes que están confirmados, pero vai haber máis. Despois logo, se queredes, vai haber máis actuacións que están por confirmar. E simplemente se engadir que con motivo da presentación do novo decreto tamén está convocada unha folga no ensino para o día 21 de xaneiro. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro, o que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E punto de final. Señores, por hoxe, ao tempo de información, lembrese que nuns minutos conectaremos precisamente co Salón de Plenos do Concello da Estrada, onde se vivirá o pleno de orzamentos para o ano 2010. Nos, mañá, temos de novo unha cita, mesmo sitio, mesma hora, xa ás 9:30, aquí en Estrada Televisión. Mais nada, saúdos, quédense co pleno, moi boas noites.